Eu creo que hoxe é evidente e a naide se lle escapa que Galiza non ten absolutamente nada que ver coa dos anos 90, que hai ademais unha conciencia medioambiental e de protección do territorio moito máis forte e despois pois que xa vimos desenvolvendo, pois, por exemplo, a enerxía eólica desde hai anos. Necesitamos pois volver a deseñar unha planificación que ademais estableza un consenso coa comunidade, coa xente que vive sobre todo nos espazos rurais. E en intervención pública, levámoslo dicindo desde o primeiro momento, levamos moitísimos anos vendo como esa espada de Damocles, esa ameaza permanente de destrucción de postos de traballo e de peche da fábrica de aluminio en San Cibrao, pois paira encima das cabezas de miles de familias de toda a comarca e de toda a provincia de Lugo. Nós o que vimos defendendo desde o BNG é a necesidade de que as administracións públicas, a Xunta e o Estado, man a man, esas dúas administracións en conxunto, interveñan a factoría para garantir o mantemento dos postos de traballo, por suposto, pero tamén é sobre todo o mantemento da produción de aluminio primario no noso país. Creo que ninguén hoxe en Galiza pode negar o problema tan grande que temos na sanidade pública do noso país. Hai 15 anos ti enfermabas, ías ao médico e había quen te atendese, e hoxe o que vemos é que tes unha semana, 15 días de espera para ser atendida ou atendido polo teu médico de cabeceira, e iso ten que acabarse. E o resultado é a consecuencia de 15 anos de goberno do Partido Popular que recortaron pois máis de 2.000 millóns de euros na atención primaria, e aí a nosa aposta é por crear servizos públicos, unha rede forte de servizos públicos que garantan o dereito a unha vellez tranquila, a envellecer na nosa casa, que temos dereito a facernos maiores cos apoios que necesitemos, pero no noso propio domicilio, se así o desexamos, e tamén con iso mellorar as condicións non só de quen é coidado, senón tamén de quen coida, que fundamentalmente son mulleres. Unha vida digna, e iso significa poder vivir do teu traballo dignamente, e polo tanto, se falamos de rural, falamos dos sectores primarios, boas condicións de traballo e sobre todo salarios dignos, prezos dignos en orixe para quen produce carne de coello, como era o caso de meu pai até que se xubilou, ou non sei, pois o leite ou carne de vacún. E en segundo lugar, algo do que falábamos antes, garantir servizos públicos. Se eu quero apostar por un proxecto no medio rural, pero non teño centro de saúde, teño que desplazarme 15 km ou 20, non teño escola e teño que desplazarme 15 km ou 20, ou non teño unha escola infantil, é moi difícil que a xente se quede no rural. O que non podemos é pedirlle á xente do rural que sexa unha carreira de obstáculos que superar cada día, que é garantir que Lugo ten un tren do século XXI. Non podemos seguir sendo a única capital de provincia que non está conectada coa capital de Galiza e que seguimos vendo que o tren non responde nin ás necesidades nin á altura do que é pois, o Lugo do século XX. Santiago, cando fixéramos, non sei se a xente que nos ve se lembrará aquela train movie que a fixéramos a miña compañeira, a deputada por Ourense do BNG, no Aprésase e máis eu, e tardáramos 5 horas en chegar desde Lugo, a capital de Galiza, a Santiago de Compostela, en tren. E a volta foi precisamente tamén en autobús, porque a odisea podía eternizársenos se seguíamos teimando en ir en tren. Un bon exemplo, un bon reflexo da falta absoluta de conexión ferroviaria que ten a nosa provincia. De faltarme cartos, de pasar apuros, non. Eu creo que cando decidín irme vivir soa, que foi no ano 2015, cando decidín deixar de compartir piso para poder chegar a fin de mes precisamente, si que tuven que reorganizarme un pouco porque o salario era limitado, pero non. E son unha persoa bastante aforradora, que nunca sabes nada, non me arrepinto de nada, e todo o que decidín facer, aínda que co tempo che poida parecer que non foi a decisión máis acertada, é parte da túa traxectoria e da túa aprendizaxe, de todo se aprende, do malo sobre todo, así que non borraría nada. Son excesivamente puntual, sempre chego antes de tempo aos sitios, aínda que agora coa nena é bastante difícil e estou aprendendo tamén a adaptarme aos ritmos de Adriana.